tal? Benvidas, benvidos de novo, moito tempo sin estar aquí. Benvidos de novo aquí a Listening Choco Sessions. Hoxe con unha actividade un pouco diferente, non? Unha presentación dun libro que nunca se fixo aquí, ou polo menos nesta nova etapa, non sei se antes se fixeron aquí cando isto funcionaba nos 90. Nada, pois temos aquí con nós a Moisés Barcia de Rinoceronte Editorial e a Raúl Gómez de Colección Vétera, vale, que son as persoas que apoiaron a Alfonso Blanco no seu novo traballo. Eu leo aquí Alfonso Blanco Carballo. Faiseme moi raro, o de Carballo, Alfonso, que desde o 95 aquí no Instituto, Filosofía Clásica, traductor, docente de latín e grego. Antes era solo de latín, non, Alfonso? Antes estaba María Antonieta, non, con grego. María Antonia, con grego. Vale, músico, moitas bandas pasastedes, non, Alfonso? Anarquinos, Ferruxe, Fax, hai algunha máis, non? Os anarquinos que eran os que chamamos os profes, non? Os profes. Bueno. E nada, o novo traballo aquí, un traballo de 10 anos. Joder, non? Os poucos porque había tamén proxectos polo medio tamén, non? A Eneida, unha obra cumio da literatura universal, non? De Virxilio. Un poema épico inspirada na Odisea e na Ilíada de Homero, que ten como dúas partes, entendo, non? A primeira máis inspiradora no que é a Odisea, e despois outra que se inspira máis na Ilíada, que é o saqueo a Ilíada fala do saqueo de Troia, aquí fai a Eneida fala dunha nova patria, non? Editorial Rinoceronte, que aposta por estas obras de traducción ao galego, de Cangas, do Morraso, que leva traducindo obras que son fundamentais ao galego. Recomendo-vos que visitedes a súa páxina porque a verdad que está moi guai e ten un dicionario que está moi chulo. Recomendo totalmente. Vale. Alfonso vende facer moitos traballos agora de toponimia, no? Creo que fixeste o de Muros, creo que estás acabando de Carnota, sale agora de Carnota, e xa tes un encargo para Noia, creo. Moi ben. E nada, despois tamén tes outros proxectos, creo que vas a facer outra traducción de Tito Livio, non? E nada, casi vos deixo con eles e que vos presenten eles mellor que min esta obra e vos falen eles un pouquiño, vale? Moitas gracias a todos por estar aquí, vale? Pois grazas por virdes. Eu como editor vou dicir quizáis o máis breve ou máis irrelevante, aínda que non por iso carente de interese. Ocorreuseme cando viña para acá que da ampla gama de cousas que publicamos hai algunhas que teñen un interese inmediato. Temos, por exemplo, un cómic sobre a masacre que está sucedendo en Gaza neste momento, un cómic que, por certo, en algúns institutos sei que non se poden usar porque hai unha lei que di que materiais ideolóxicos deste estilo non son benvidos. Entón, quero dicir con isto que hai materiais que teñen un interese inmediato e teñen un grande impacto no momento en que está sucedendo o feito ao que se refiren, aínda que previsiblemente dentro duns anos ou dunhas décadas estará seguramente máis esquecido. Hai outro tipo de materiais que teñen unha permanencia maior, unha vixencia maior. Estou pensando nas dúas mulleres que recibiron o Premio Nobel, as que temos a honra de publicar en galego. Bueno, calquera pode imaginar que textos así, que teñen unha grande relevancia no momento, precisamente porque foron galardoadas co Premio Nobel, quizá nos permite pensar que dentro de 30 anos, ou 20 polo menos, aínda haberá quen lea eses libros e se felicite polo feito de que estean
en galego. E logo hai outros libros que quizáis son os que teñen menos impacto no momento, estou pensando en clásicos como os que ocupan a nosa colección Vétera, que só reúnen nas presentacións un puñado de valentes como a vos que estades aquí renunciando ao vermú por virdes aquí a facerlles, bueno, incluso sen renunciar. E que, como digo, son libros que, como non son unha rabiosa novidade, porque ao final, en algúns casos levan 1000 ou mesmo 2000 anos publicados, como digo, non teñen un impacto como se o libro da persoa que acaba de gañar o Premio Nobel. Pero aí sí que me arrisco a pensar que igual dentro de 30, 50, incluso 80 e 100 anos aínda haberá quen se achegue, que, por suposto, quen recoñeza o título se o ve nunha librería de vello, recoñeza o autor, recoñeza a obra, e se regale, se congratule do traballo que fixo con tanta laboriosidade e minuciosidade Alfonso. E debo dicir que o fixo por partida dobre e pola miña culpa a partida dobre, porque cando xa tiña feito o libro en prosa corrida, dixen, home, pero isto queda mellor facelo en verso. Bueno, pois veña, tiramos todo, vamos a facelo en verso. Estivo aí 2 anos refacendo en verso. Entón, como digo, para min é un honor e un orgullo publicar autores clásicos como Virxilio e máis aínda da man de traductores excelsos como é o caso de Alfonso, capitaneados aínda por un director da colección soberbio como é o caso de Raúl. Só queda regalarme e recrearme eu tamén no vermú que espero que me faciliten dentro de pouco. Nada máis, moitas grazas. Bueno, bons días a todas e a todos. Grazas por vir, como dixo Moisés, ademais con este clima tan penoso e maravilloso ao mesmo tempo que temos aquí. Para min é unha satisfacción enorme estar aquí en Muros, un sitio que me gusta especialmente, ten algo que poucos sitios na nosa terra, bueno, polo menos a mí me transmiten, que é algo así como moi profundo de abaixo do magma que me fai sentir, digamos, nun sitio especial, non? E isto digo aquí, non o dixen en ninguna presentación porque hai poucos sitios onde isto ocurre, non? Muros para min é unha zona especialmente espiritual neste sentido, non? Vale. Eu dirixo esta colección desde fai xa case 10 anos. É un orgullo para min, evidentemente, independentemente do traballo que poda reportar, a veces prácticamente ningún, como o caso, por exemplo, da Eneida, que pouco tiven que facer, máis que lela e disfrutala, non tiven prácticamente que meterlle man a nada, porque a traducción era especialmente puída, non? Tiña brillo de por sí, entón non facía falta tocarlle. Levamos publicados, como di Moisés, unha serie de libros aquí na colección que teñen a súa importancia desde o punto de vista... Estás acoplando? O mellor aí. Non digo para que non vos moleste. Aí. É igual, supoño que mo ides ben igual, non? Vale. Bueno, pois digo que, como seguramente é unha colección un pouco oscura no sentido de que non publica textos como si a colección nova, non? A colección de Rinoceronte, que publica textos actuais, como acaba de dicir Moisés, como o caso, por exemplo, por poñer un deles, non? A Vegetariana, que foi premio Nobel moi recentemente, que estaba xa publicada por Rinoceronte, o cal... A ver se que estamos os micros. Coño o micro na man, mellor, que se baixe un pouco de volumen. É polo que se porta galloso? Sí. Galloso é o mestre, non? Galloso é o mestre, vale. Pois nada, digo que Vétera, que é unha colección especializada e un pouco especial, no sentido de que
publicamos libros anteriores ao século o 1900, é dicir, ao século XX, e centrámonos sobre todo en publicar textos antigos, non? De feito, podemos decir que o máis antigo que publicamos é o Código de Hammurabi, que é unha preciosidade de libro, a mí encantaba, desgraciadamente Antón faleceu tamén moi recentemente, pouco despois de acabar un traballo que lle levou, eu penso que prácticamente toda a vida, porque era experto en linguas acadias e bueno, pues, teña asirias e iso ten unha dificultade importante para entendelas e para traducilas. E tamén temos publicado novelas ou textos do século XIX, non? Incluso algunha do século XX, pero de moi inicios do século XX, como é o caso, por exemplo, de Circe, se non lembro mal. Centrámonos basicamente en textos antigos, vale? Pero temos unha liña, seguimos unha liña ata o de agora en publicar textos menos recoñecidos da literatura universal, non? Ainda que temos a satisfacción e a sorte de ter publicado textos, isto comento porque como é unha colección que non é moi conocida, comento para que vos o comentedes tamén e o mellor con isto sentides certa curiosidade e vos achegades a ela, non? Textos que só están publicados actualmente na lingua original e en galego. É dicir, temos o caso, por exemplo, de Abraham Santa Clara, un escritor alemán, que só se pode ler en alemán e en galego. Non hai ningunha outra lingua europea que saibamos no que este traducido ese libro. E temos varios dese tipo, é dicir, varios textos onde o galego pasa a ser un referente non só a nivel de Galiza, non só a nivel do Estado español, senón a nivel europeo, porque calquera persoa, un italiano que queira acercarse á obra de Abraham Santa Clara, vai ter que facelo en alemán ou en galego. E seguramente o fará en galego porque é moito máis cercano que o alemán a él. Neste sentido, a colección, aparte de publicar textos sobranceiros, como a Eneida, despois me centro un minutiño nela, nada máis, temos claro, ou tiña claro, dúas cousas, dous elementos que repito nas presentacións. Primeiro, que esta é unha terra de talento, nós aquí temos talento para repartir polo mundo, e aquí en Muros sabedelo ben, o ano pasado estiveron catoira de Rapans, por dicir un exemplo, e é talento e os que veñen detrás, quer dizer, a parte de Rapans e os que viñeron antes, non? Temos talento musical, temos talento literario, temos talento de todo tipo, pictórico, e tamén temos talento para convertir os textos que non están en galego. Entón, esa era unha idea inicial. Temos que ser capaces de darlle saída a ese talento. E a segunda idea que nos leva a esta colección é que para o sistema literario galego é necesario non só crear textos en galego, senón tamén traer os textos creados ao galego. Porque cando un traductor traduce a Virgilio, por poñer un exemplo, ou traduce a Faulkner do inglés ou a calquer escritor de outra lingua, está facendo un exercicio de creación literaria tamén, porque está tratando de adaptar un texto e unha situación a unha situación nosa e a nosa propia lingua. E a veces eso nos fai, aos traductores e traductoras, nos fai ter que crear. Entón, ten esa partida doble. Por qué? Porque a lingua enriquecese na medida non só en que os creadores da propia lingua fan o seu traballo, senón tamén na medida en que a lingua é capaz de ser elástica para adaptar os traballos de outras linguas de saída. Entón, nese sentido, o galego faltalle iso. O galego, eu creo que debe ser a única lingua europea, se non lembro mal, viva, que non ten século de ouro. É dicir, non ten a Cervantes, non ten a Shakespeare, non ten a Molière, non ten a Dante, é dicir, non ten escritores, Dante anterior, pero bueno, non ten a Petrarca, que os séculos escuros nese momento non nos permitiron crear ese fondo de armario que teñen as demais linguas. E, ademais, non os temos traducidos.
ou non os tiñamos traducidos, non os tiñamos na nosa lingua. Entón, Vétera, neste sentido, quere aportar ese grande area ao sistema literario galego. É dicir, queremos normalizar a lingua tamén desde ese punto de vista, desde o punto de vista literario. E, ademais, darlle a posibilidade a calquer lector non culto, non especialista, que poida ler un libro como Eneida ou que poida ler un libro como os contos de Canterbury ou calquer outro libro que nos vayamos adaptando. Clásicos, en xeral, das literaturas europeas adaptados e traducidos ao galego. Neste sentido, a Eneida era algo absolutamente necesario. Eu son profe de latín, como Afonso, e cando houve momentos en clase que cada vez que alguén falaba de Eneida tiña que facer unha reverencia, porque para min, desde o meu punto de vista, é a obra cumio da literatura universal. É dicir, se a mí me dan a elixir entre Macondo, entre Cervantes, entre Shakespeare e entre Homero e entre a Eneida, eu collo a Eneida. Para min é a obra cumio. Probablemente, se a ledes, non pensaredes o mesmo que a min, porque hai de ler traducida. Pero no momento en que se lee en latín, un dase conta que hai aí un artificio enorme, unha cantidade de fogos artificiais retóricos, literarios, etcétera, que son absolutamente maravillosos. E isto, claro, é importante telo no noso sistema literario. Se ainda encima temos a unha persoa que ten unha especie de navalla de afeitar na man cando se pon a traducir, que é capaz de, con absoluta precisión, entregar o texto original na nosa lingua, entón xa temos gañado absolutamente todo. E ese caso é o de Alfonso. Entón, para min, para rematar, é un orgullo ser director desta colección, pero tamén é un orgullo decir que temos, por fin, unha boa Eneida traducida ao galego, porque é certo que hai outras traducións, algunhas delas que traducimos nós tamén estiveron traducidas, pero eu considero que esta é, sin dúbida, das traducións que eu lin da Eneida, e o digo con toda tranquilidade, é a máis fiel e que recolle, ademais, o alento poético que Virxilio dotou a súa obra. Entón, neste sentido, é un orgullo. A min, cando me preguntan, que algunha vez me teñen preguntado na casa, me dicir, bueno, que eu escribo tamén poesía habitualmente, teño algúns libros publicados por aí, traduzo, tamén pintei no seu momento, espero estaba falando de xubilarme e volver a retomar a pintura, que me gusta moito, e cando me preguntan na casa que é o que máis satisfacción, do que me sinto máis orgulloso de ter feito na miña vida creativa, eu sempre digo, sempre contesto que dirixir esta colección. Porque é para min unha satisfacción enorme terme rodeado, ter sido capaz de rodearme dun equipo tan absolutamente fantástico desde o punto de vista personal, porque é así, e ao mesmo tempo desde o punto de vista profesional, no sentido de que son profesionais, é dicir, aínda que non viven desto, nin vivimos disto, son profesionais porque fan un traballo perfecto, ou case perfecto, pero perfecto non hai nada, e entón sempre digo, bueno, pois para min rodearme este equipo e ser eu perdón, a persona capaz de impulsar nun graniño, é dicir, non son eu quen fixo a traducción, nin son eu quen publica, senón quen vai escollendo, ter ese graniño e ese graniño que aportarlle o noso sistema literario galego para min é o máis importante. Con isto, nada máis, grazas a Alfonso por achegarse a Vétera. Estás na tua casa, xo sabes, agora pronto sairá Tito Livio e despois virán outras porque é un fervello e non para, entón non vai haber máis remedio que continuar. É simplemente dicirvos unha cuestión persoal. Eu conozo a Rinoceronte Editora, eu non son de Rinoceronte Editora,
Dicir, eu non pertenezo a editorial, isto digo sempre, que me preguntan, no, é que tú, Rinoceronte, digo, no, mira, eu non son Rinoceronte, eu estou con Rinoceronte. Eu conocín a Rinoceronte Editora xa prácticamente cos primeiros títulos. Recomendo vos vivamente, de verdade, hai auténticas maravillas publicadas na editorial e eu non gano nada dicindo isto, pero de verdade, para min era unha sorpresa cada vez que chegaba un libro de Rinoceronte Editora traducido. Estou falando dos primeiros de todos, que sei, pois, bueno, podría citar 25.000 ou moitos, e era unha auténtica maravilla descubrir que existían esas obras mestras na literatura contemporánea. Estou falando de novelas que vos van a flipar a todos e vos van a gustar, como é o caso, por exemplo, do último, non, que citamos antes, A Vegetariana, que é un libro desde o meu punto de vista fascinante, que eu non coñecía e que coñecín antes de que esta escritora gañara o Premio Nobel, que para min era unha auténtica descoñecida, pero gracias a Rinoceronte, e isto vai moi ben para definir o olfato literario que ten o editor. Ten moi bo olfato literario Moisés, e ten unhas coleccións absolutamente donde casi non hai fallo, vou non dicir así. Bueno, nada máis. Moitas grazas e nada, disfrutade de Alfonso e de... Bueno, ahora tócame a mí, non? Bueno, hola. Gracias por vir. Xa sei que moito estades pola comida, porque os cociñeiros teñen unha ben xusta e ganada fama. Así que, eso, gracias tamén a... Non está Jesús, gracias a Jesús. Todos que somos de aquí conocemos a Jesús. Eu son un fervello en un sentido, pero Jesús é un fervello noutro, porque é un rapaz, todos ben o coñecedes desde que lle entrou alá polos, 16 anos, o formiguillo de ser músico, porque tiña uns veciños, profesores, que eran uns pesados, que pasaban ali tardes tocando, e aí empezou todo. E ali empezou ele a aficionarse, pero non solamente como músico, sino, bueno, fai funcións así, como chamemos de produtor, de promotor cultural, e eu creo que é unha sorte que teñamos unha persona como el por aquí, porque todos nos beneficiamos de todas as iniciativas que ten, que ademais sempre con esa facilidade que ten el para decir, oye, que che parece se facemos... Vas a decir que non, a Jesús non lle podes decir que non. Así que eso, gracias tamén, repito, gracias a Jesús, gracias a vos, vale. E teño que dar as gracias tamén polas boas palabras, non só hoxe, sino que me veño dedicando máis tempo a Moisés e Raúl por aceptar publicarme esta traducción, na que é certo que veño traballando desde hai moito tempo, porque xa sabedes, os funcionarios temos tempo libre. Entonces, pues eso, tardes, ocos libres que tes, e digo, Neida, eu partín un pouco de ignorancia, porque pensaba eu, alá polo ano que estamos, en 2015, poñamos, 2014, 2015, xa Neida non está en galego, vou poñer, así, con un par, 10.000 versos, venga. Entón, claro, eu era consciente de que aquilo é unha obra que ten 2.000 anos, que ten unhas referencias culturais que quedan moi, moi atrás para nós. Ese tipo de obras, se non se publican con un aparato de notas a pé de páxina que vayan explicando o lector, que pode ser máis ou menos curioso, pero sempre vai haber un momento no que, por exemplo, os primeiros versos que di, que Eneas, que é o protagonista da obra, que foi o primeiro en chegar ás costas lavinias. Bueno, pues, onde están as costas lavinias, non? Haberá que explicarlo nunha nota a pé de páxina. Entón, eso leva como consecuencia, bueno, hai un traballo importante, lento, de ir buscando a información, e leva como consecuencia, ademais, que nas primeiras páxinas o aparato de notas é grosso, a veces incluso chega a ocupar, se non a metade da páxina, preto, non? Despois, lóxicamente, vai minguando, porque a idea é que o lector se vaya mergullando e necesita, se está no contexto e necesita menos explicacións, non? Entón, eu empecei, pois aí onde aparcamos ahora no instituto, un día, pois, nun concurso de cultura clásica que organiza a sociedade, bueno, a sección galega da Sociedade Española de Estudos Clásicos, un concurso para estudiantes que se realiza a través de internet, colgan unhas preguntas, os rapaces teñen que contestar e tal. Participan centros e grupos de alumnos de toda Galicia, hai unha fase previa,
Si hai un empate nos primeiros postos ou no primeiro posto ao final da fase previa hai que facer un desempate, e ese desempate faise pois en, digamos, a primeira fase cada centro goberna o seu, pero a fase de desempate pois centralízase en uns centros determinados, non? E en aquel ano nos tocounos aquí ser, bueno, decidiu a organización que fóramos sede dunha das sedes do desempate, e viña un grupo que viña titorizado, digamos, por Raúl, de alumnos seus, de ali do Instituto de Valga, non? Bueno, durante esa tarde, que son 3 horas, os rapaces están ali traballando, pois nos falamos de lo divino e lo humano, non? Entón comentei e tal, e dime, no, pero a Neida xa está traducida en galego, me cago. Xa está traducida, entón, no, pero díxeme, no, pero igual non é, bueno, igual se lle podía dar unha volta e tal, no, ti podes seguir traballando, bueno, pois eu vou seguir traballando, e ti avísame cando tal. Despois, bueno, houve unha fase aí anterior na que digo, no, pero antes da Neida quizás facer unha cousa máis breviña para empezar a entrar na colección, foi cando se publicou a historia de dous amantes, que é unha noveliña do Renacemento así moi breve, e despois de, bueno, pois vamos para diante coa Neida, e despois foi na comida aquela famosa de Cangas, que estaba Moisés, e di, pero, bueno, pois esa Neida no, pero teño en prosa, no, home, pero tens que poñela en verso, ai, vale, tens que poñela en verso, vale, pois nada, pois encantado, Si, o único que hai que facer é o que está ocupando de un lado a outro de marxe a marxe, o único que hai que poñer no medio, hai que partir as frases, pero bueno, hai que reorganizar un pouquinho. Claro, exactamente, enter, pero claro, despois hai que recolocar cousas. Pero estou agradecido por eso porque aprendín un montón, porque claro, o verso ten sabe o Raúl, que é poeta, ten unha dinámica que non ten nada que ver coa prosa, non? Raúl, se me pasas o teu libro que está aí, bueno, vale, o libro blanco, o debaixo de todo. Vale, este é unha escolma poética, unha colección poética de Raúl, este home que está aquí á miña esquerda, que se chama Máscaras de Espellos, que gañou o primeiro premio de poesía Xosé María Díaz Castro, vale? Cando veo aquel día, aquela fase de desempate, cando estuvo aquí, eu xa o tiña, non? Entón, puxera malelo, non? Entón aquí lín algo así como... A presbicio ao revés, eu teño presbicio ao revés, eu teño que sacar as gafas para ler de cerca, é unha cousa curiosísima. Di un poemiña, casi un haiku, non? De 3 versos, que titúlase As, e di: liberdade, miña señora de roupaxes raídos, acólleme baixo o teu mando desafiuzado, golpéame a alma para que poida seguir voando. E bueno, aí, moita rima non hai, porque non é obrigatorio facer rima para facer poesía, pero a min quedoume con este e outros poemas a idea de que había un ritmo aí, non? E díxenlle, estaban os alumnos teus diante, te non te acordarás, claro, pero para estas cousas, para determinados detalles teño memoria. Díxenlle, pues aquí vexo que aí traballaches o ritmo nos versos, e contéstame el, hai que facer hexámetros. Claro, hai que facer hexámetro. E que é un hexámetro? Pois o hexámetro é precisamente no que está escrito a Eneida, vale? Son casi 10.000 versos que non teñen rima. Debo ter aquí o mando, non? A ver se funciona. Sí, aí está. Bueno, vos aí tedes un verso de Eneida que di infandum regina lluves renovare dolorem. Vale? Eso é un hexámetro. Eso quere dicir que aí hai, para entendernos, como aquí hai moito músico, sei que me van a entender, hai 6 compases, vale? 6 compases de 4x4. Quere dicir que o autor original ten que pensar as palabras que quere dicir e ten que encaixalas en 6 compases de 4x4. Claro, quen non está nesa clave, pois solamente ve un latín aí que, bueno, hai que traducilo, claro. A traducción te la de baixo. Ordénasme, raíña, revivir unha indicible dor. Vale, se vos fixades no verso original, do ritmo xa me por aí despois, pero agora vamos a centrar para que vexades o nivel, e isto multiplicado, isto que vou decir, multiplicado por 10.000. Virgilio colle e decide que en ese verso que di ordénasme, raíña, revivir unha grande dor, é dicir, é un verso que alude a unha tragedia, quen está falando é Eneas. Eneas é o heroe do libro. Hai unha muller, unha raíña, que lle pide que lle conte
a caída de Troia, porque Eneas é troiano e tuvo que escapar da sociedade porque ya conquistaron e ya saquearon os gregos, non? E entón esta reina pídelle que lle conte como foi aquelo. E iso a él, bueno, aí él perdeu a súa muller, perdeu prácticamente toda a súa familia, perdeu a súa cidade, perdeu a súa patria. Entón, Virgilio decide encher de R's ese verso, porque o R, soda, claro, pode ter, o R ten un efecto, bueno, con que asociamos un R así continuado? Pois con un terremoto, pois con terror, non? Ten esa sensación de, ou pode ter esa sensación, ou pode suceder a sensación de eso, de fastidio, de molestia, de incluso de medo, de malestar. E entón aí temos Regina renovare dolorem. Regina renovare dolorem, hai 4 R's. E eu, na traducción, tuve que buscar R's tamén. Entón, ordenasme, raíña, revivir unha indicible dor. Vale, eso hai que facelo en cada verso. Non en todos os versos Virgilio ten ese nivel de expresividade, porque depende. Tamén tería os seus días, porque a él tamén lle levou moitísimo tempo. Ele levoulle 10 anos, os últimos 10 da súa vida. A min non. Levoume 10, pero non foron os últimos. Vale. E de feito, el non estaba nada contento, non estaba contento de todo, según nos contan as fontes antigas, non estaba contento como lle quedara. De feito, deixou ordenado que a queimaran. Que lle faltaba o último repaso e que era un tipo moi perfeccionista e que non quería que se publicase así. Pero resulta que interveu un señor que se chamaba Augusto. Bueno, todo eso que vedes aí son fotografías, imaxes, esculturas, mosaicos, grabados, interpretacións de quen puido ser Virgilio, que non temos nin idea de que cara tiña, claro, lóxicamente. Non se conserva tampouco máscara mortuoria que eu saiba. Entón, había un señor que se chamaba Augusto, era o emperador romano, que foi quen encargara o libro. Ese libro foi encargado, vale? Augusto quería que os nenos romanos, sobre todo os nenos que recibían educación naquela época, que eran os das clases altas, e que eran os que no futuro iban a ser a clase dirixente romana, eles querían que na escola tiveran un libro donde lles falasen de dúas cousas, donde lles transmitisen unha mensaxe dobre. A primeira, Roma está aí por algo, é dicir, hai un decreto divino que estableceu que Roma tiña que ser un gran imperio, unha gran conquistadora e unha gran civilizadora. Eso era un plan divino. Eso non sucedeu por casualidade, eso é porque os deuses o tiñan así decidido. Mais que os deuses o destino, porque na concepción, sobre todo romana da religión, ata os deuses se teñen que someter ao destino, é dicir, estaba escrito. Vale? E en segundo lugar, que quen tiña que gobernar ese imperio era unha familia concreta, a familia do emperador Augusto. Entón, ti eres neno, pensade que na educación na antigüidade non había libros de texto por materia, había literatura. Ti chegabas á escola, ensinabanche a ler, escribir, pero sobre un texto moi concreto. E a partir de que se publica Eneida, eso é o que mamaron os nenos romanos. E como cando desapareceu o Imperio Romano e chegaron os povos germánicos, eles ocuparon o territorio, pero non trouxeron a súa cultura, senón que abandonaron o idioma. Pensade que nós falamos galego, non falamos ningunha lingua xermánica, aquí estiveron os suevos, e os suevos abandonaron o seu idioma, e aceptaron o latín como, non solamente como lingua de cultura, que podía ser, podemos ter o latín para a escola e a nosa lingua suébica para, e seguramente que o tiñan para a súa casa, pero foron abandonando, e xeración tras xeración a xente empezou a falar latín, non? E en gran medida a Eneida influí moito neso porque era o libro que tiñan na escola. A tal punto chegou a influencia do libro que Virgilio, cando pasaron os séculos, empezou a ser considerado non un home, senón unha especie de profeta, unha especie de alguén tocado polos deuses. Ata tal punto era que había xente que abría cando quería adiviñar o futuro, abrían a Eneida aleatoriamente, co dedo sinalaban un verso e segundo que poñían o verso interpretaban o que lle preguntaran aos deuses que iban pasar. O sea, pasou por ser un meigo, de feito era hai un libro moi entretenido que se chama Virgilio na Idade Media, no? Que escribiu un italiano que eu cando lín flipei, porque era outro santo. Non era santo porque non podía ser santo, que era precristián,
pero considerábano un santo, un ser, un ángel de luz, que o Deus cristián inspirou incluso antes do cristianismo. Era unha cousa salvaxe, era omnipresente, e de feito é a obra literaria latina da que máis copias existen, se non me equivoco, e bueno, e iso contrasta con que hoxe, pois non o coñece ninguén, porque os tempos van cambiando. A ver se o que lle ocurriu é que no século XIX o romanticismo, que cando se escoitamos música pop e música rock, se non hai romanticismo no século XIX non existe eso, porque o romanticismo é, sobre todo no eido da poesía, coller, popularizar o sentimento poético, escribir para o povo. O poeta escribe para o povo e o poeta busca inspiración pois nas cantareiras, por exemplo, ou busca inspiración que fixo Rosalía, por exemplo, non? Canto se inspirou Rosalía na tradición popular rosa, e é un exemplo do romanticismo, que en Galicia se desenvolveu de maneira máis tardía, porque, bueno, por desgracia, en ese aspecto chegamos tarde, pero ahora estamos ben, chegamos tarde, pero, entón, esa idea de popularizar a cultura, de sacar da sabiduría popular elementos culturais e dignificalos, eso comeza aí. Sin embargo, a ver se sentoulle moi mal o romanticismo, porque, como dixo David na presentación, claro, a primeira parte, a Eneida, é unha odisea, é dicir, é un señor que lle queiman a súa patria e que ten que marchar por indicación divina na busca dun novo comezo, non? Esa é a mitade. E iso é unha inspiración na Odisea. Igual que Ulises. Pero claro, indica moi ben como traballaban os antigos. Non é un plagio, é un homenaje. Vale? Como se doita dicir, claro. Porque Homero que che conta de Ulises é que despois de gañar unha guerra ten que volver á súa casa. No, Eneas despois de perder unha guerra ten que buscar unha casa nova. É o mesmo. A idea é unha viaxe de aventuras, pero o punto de partida e o punto final son distintos. E iso é consciente, é dicir, Virgilio faino a propósito. Probablemente non pensaba nos termos que pensamos hoxe de para que non piensen que copié, non? Pero sí que pensaba, dice, eu teño un molde, eu vou me cinguir a ese molde, pero eu vou dar o meu toque persoal, vou non cambiar, vou non mudar para facelo meu e para facer unha cousa nova. E niso consistía para eles a originalidade. Coller un molde establecido e facelo teu. No, e que siguen sendo, porque hoxe moitas veces nos parece que hai xente que fai, ai, que original. Original non, rasca un pouquiño e verás sempre as influencias. O que pasa que non se presume, intenta se ocultar, ou máis que ocultar non se chama atención sobre iso, pero a referencia está sempre aí. De feito, moitas veces decimos de coña, cando se ocorre que facer unha canción, pero esa como a de tal. Bueno, sí, claro, notase que escoitaches, como te formaches, ten que traslucir, ten que deixarse ver, porque non hai nada creado de novo, non dá nada, non? E a segunda parte está inspirada na Ilíada, é dicir, unha vez que chega a Italia e obtén sinais divinos de que efectivamente é ali onde se ten que quedar, ten que buscar un novo comezo, hai unha guerra, pero non é para conquistar unha cidade estranxeira, non, é unha guerra para que o acepten como un novo inquilino dese lugar onde acaba de chegar, non? E vale, e agora queríamos explicar un pouquiño tamén o tema do ritmo, o tema do hexámetro, non? Bueno, aí tedes 3 versiños que non entendedes nada. Bueno, algo así, a ver, pastorem, aí hai un pastor, aí hai un monte, aí hai unha mole, aí hai unha lítora que sona a unha marca de fabada moi coñecida. Sí, vale. Eso como está organizado? Bueno, e o tedes. Non prestedes atención ás notas musicais no pentagrama, que están un pouco de maneira aleatoria, tedes aí, a ver, como leo? Vix ea, eso é o primeiro compás, vale? Fatus erat, bueno, sí, fatus e sería o segundo compás, erat sum, ídelo vendo, non? Como está cortado, vale. Como se leía isto?
Pois eles repartían en cada compás, medían a musicalidade polas vocais das sílabas. É dicir, había vogais que tiñan unha duración, imos facer unha extrapolación, sería como se fose unha negra, vale? E outras vogais que tiñan a duración a metade, o que sería unha corchea. Entón ti podes combinar nun compás de 4x4 todas as combinacións posibles, a eles non llas permitían, había certas, bueno, porque é un tema complexo e, bueno, eles podían combinar, a ver se o digo ben, negra 2 corcheas, ou a inversa, 2 corcheas negra, e podían combinar tamén 2 negras, ou 4 corcheas. Vale? Podían facer así. E iso, aí hai liberdade, ti podes diseñar cada compás como ti queiras. E isto, como facía? Bueno, ademais facíano cantando. Entón, agora vou coller a guitarra e vou facer un desastriño, vale? E desme perdonar. Vale. A ver como sería. Na casa saliume, a ver aquí. Gracias. Porque, claro, non temos nin idea de como cantaban. Eu creo que debía ser máis ben como un... Se escoitastes algunha vez ópera, sabedes que na ópera, aparte das arias, hai esa parte que falan e que vai avanzando a acción, que lle chaman un recitativo, non? Que non é realmente, non está aí a orquesta full, nin están os cantantes aí. Pois debía ser unha cousa parecida. Entón, eu tomeime a liberdade de crear. A ver se funciona isto. Sí, a guitarra máis ou menos, sí. A ver se me acordo como era. O primeiro verso sería algo así. Sí. Vixe a faterat. Vale, primeira parte. Vale, ahora. Vixe a faterat, sumo cum monte videmus. Vale, sería algo así. E por que non repetir a mesma estrutura para o segundo verso, que sería... Imps interpecudes, basta se mole movente. E agora deberíamos resolver, ¿no? Porque quedou aí... E o último podría ser... Pastor en polifemet, litora nota petente. E agora, claro, isto facíano así. Claro, ninguén sabía os 10.000 versos de memoria, porque a todo isto, no mundo antigo, ninguén leía de corrido. A lectura era auditiva. Ti eras un home rico, tiñas esclavos, podías ter un esclavo oculto na casa e dice, léeme aquí, non? Claro, recítame aquí estes 50 versos cando Eneas chega á illa de Sicilia e ve o pobre xigante Polifemo que había pouco que Ulises lle arrancara o ollo e estaba o pobre. É unha pasaxe moi triste, porque Polifemo, na Odisea Polifemo é malo, non? Chega Ulises a Sicilia, métese na cova de Polifemo e Polifemo empeza a comerlle os seus amigos ata que Ulises é capaz de cravarlle un pau queimado aí no ollo e entón consiguen escapar. Entón Polifemo é malo, malísimo. E que fai Virxilio? Pois Virxilio, que era, como dixen eu, un anxo de luz, a ele entroulle a tristura. A ele debeulle parecer que Polifemo, pois claro, porque a ti quitanche un ollo, quedache outro, pero un cíclope, sabes, quitanche o que tes para ver. Entón, Virxilio, toda esta pasaxe, o que fai é pois compadecerse de Polifemo. E entón o que nos ensina é como chega Eneas a Sicilia e ve de lonxe a Polifemo, nunca mellor dito, dando paus de cego con un bastón e intentando recuperar as ovellas que lle escapan da cova, que son as que ele utiliza para comer. E esa pasaxe da Eneida está... ten aí un ton super como diría, super melancólico que a min me sorprendeu, non? Non sei se me queda algunha diapositiva. Bueno, e isto sería, claro, hai que traducilo, é verdad. E entonces, como traduces? Bueno, pois faz o que podes.
Bueno, ahora non vou tocar outra vez a guitarra, que aquí me vou liar. Porque realmente a veces non podes reproducir, porque si quedades como era a melodía e o ritmo antes era pa para pa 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 para pa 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 pa, vale, algo así. Bueno, si vou me atrever, ala. Apenas rematara de falar, cando vimos no bico da montaña, vale? O propio pastor Polifemo, movendo a súa inmensa mole... Vale, mantense aí no terceiro sufre un pouco, entre unhas pécoras e dirixíndose, aí xa forza, no? Pero claro, hai veces que estás moi limitado, porque pensade que o latín non ten artigos, nós temos que poñer, e o latín usa moitísimo menos as preposicións, ou, por exemplo, os determinantes posesivos, todo eso, elementos que para nós son indispensables, o latín usas moitísimos menos, entón, eso permítelle ser moi sintético en cada verso, pasa un pouquiño a outro nivel, como cando compós cancións pop ou rock, eche moito máis fácil en inglés ao principio, porque o inglés é un idioma que está cargado de monosílabos. Entón ti xuntas, se queres facer un verso que teña 8 sílabas ou 11 sílabas, xuntas, non sei, 7 monosílabos, 3 bisílabos, e acabas en away e ya está. Quero dicir, vaiche rimar con casi todo. Entón é moi sinxelo. Eso coa lingua romance, co galego, pois, por exemplo, co castelán, pois non pasa tanto. E xa está. E hasta aquí non vos dou máis a chapa, que, por certo, sí quería, antes de terminar, vamos a ver, aquel reloxo marca 6 menos cuarto, e o calendario marca 1999, e eu, como dixo antes David, que levo de aquí desde o 95, eu... A ver, o instituto está onde estaba, pero ali na esquina estaba o Vagalume, aquí estaba o Golden, enfrente estaba o Dorna, non? Entón, os recreos, hai que xuntar que eran 800, ou erades, moitos que estabas aquí, 800 alumnos. En algún momento chegaron a ser 900. Entón, os recreos, ou as horas libres que faltaba un profe, que son unha maravilla, son maná, cando dices, non ven, porque claro, porque cando sabes cando xa sabes do día anterior que falta, bueno, está bien, pero cando de sorpresa, non veo, non sei que. E agora xa non se pode, que non che dixen salir do instituto, que é un... Pero antes... Tú lo has dicho. Pero en aquela época era a desbandada. Bueno, eu creo que xa non o cheguei a pillar a Berto, pero pola parte do transinstituto, o Pepa, ese estaba aberto cando... Xa está? Vale, pois non... A ver, eu acórdome dos da parte de abaixo, porque eu, o primeiro día que traballei, que foi un martes, acórdome ben, ás 8:25, porque o instituto empeza ás 8:30, pero antes empezaba ás 8:25. A primeira hora tiña unha garda, que é esta cousa que facemos os profes, que temos que vigilar que estean, non? E senón, pois falta e tal. E entón, tiña un compañeiro normalmente nunca estás ti solo de garda, sempre tes un compañeiro, non? Entón faz a ronda, non falta ninguén. Dime o compañero de garda, bueno, vamos tomar un café. Eu pensaba, bueno, pois na cafetería do instituto, que había. Non, aí o café non está igual de rico. Vamos por eso. E trouxome para o Vagalume. E aí, pois, aí foi, bueno, xa había xente, eran as 8 e pouco, bueno, 9:20 da mañán. E xa había xente. Despois xa, os días seguintes, xa empecé a ver como nos recreos a xente, o sea, había moito movimento. E aquí, o Golden... Pois, bueno, a vista está, que está, bueno, o alicatado e non tocastes nada, verdad? Está todo igual, o calendario, o reloxo, e entón, pois, viñas aquí, se o mellor se cadrá, pois nada, os rapaces estaban xogando futbolín, ou a billar, ou comendo hamburguesas, ou covera, comprando tabaco, que se vendía, se non me acordo mal, a pitillo suelto, en unha flagrante ilegalidad, pero claro, pero o vicio era o vicio. E entón, cando me chamou Jesús para facer... Bueno, xa hai tempo, cando souben que isto se reconvertira en esta especie de aquelarre... bueno, sí, de local para aquelarres, cando me falou, Jesús dixo, manda truco. Eu que baixaba aquí, sobre todo, cando dabas as notas a final de curso, e bueno, profe, vente con nós. Claro, era máis novo, non tes atadoras, non tes nada, Vamos xogar ao fútbol. E estabas aquí e eu pensando, e de verdad que ahora estou aquí dando unha chapa de literatura latina? 30 anos despois? Isto é el karma, que me persigue.
Sí, unha cousa tremenda. E, bueno, pois nada, non teño moito máis que dicir, que iso que se falei bastante. Espero que resultara un pouco ameno, mínimamente interesante. Que podedes comprar o libro, que vai pola segunda impresión, que está moi ben. Iso quere decir que 150 se venderon. Bueno, 151, polo menos, porque Rita comprou un. E nada, e moitas gracias por vir. E agora a disfrutar da comida, que esa carne asada a resende. Vale, moitas gracias. Pensei que acabara, me cago na man. Bueno, pois nada, moitísimas gracias, Alfonso, por todo isto, non? No, gracias a vos. Por revivir unha clase aquí de latín. Facía tempo que non che escoitaba en todo estas Sí, pero é moi cousas, distinto, porque cando... Aquí é diferente porque estás porque queres. No instituto estabas obligado. É así. Bueno, pois nada, quedoume unha cousa na presentación que me pareceu super interesante outro día, no? Cando coincidimos no acto de Xurxo Souto, no? Que chegou Xurxo Souto e díxolle: Alfonso Blanco, ti eres o meu ídolo. Bueno, Xurxo Souto ten moitos ídolos, Xurxo Souto é outro anxo de luz. Todo lle parece maravilloso, extraordinario, lo nunca visto. Entón, bueno, eso fala moi ben del, de esa ten bonomía, Xurxo ten. Pois, sorprendeume, a verdad, porque el tamén é mestre de clásicas, ele é de clásicas, é da promoción de Raúl. Sí. Eu estaba en primeiro de carreira e estes estaban en cuarto. Bueno, xa se desvía, que eran 5 anos de carreira e ti en primeiro es bastante pipiolo, en cuarto quedache un ano e xa os vías, eran só 3 anos de diferencia, pero claro, de 18 a 21 as persoas cambiamos bastante. Bueno, pois agora nada, se alguén ten algún tipo de pregunta, as preguntas clásicas, vale, si queredes, vale, pois adiante. Non é unha pregunta, simplemente supoño, non sei se o sabes ou non, eu tiven a sorte de facer o curso de doutoramento co profesor, un dos profesores era Serafín Moralejo, irmán de José Moralejo, que nos deu a nos clase de grego. Serafín Moralejo era un maravillosísimo profesor de arte medieval, vale. De feito era tan bo que un ano despois ou 2 anos despois de darme o curso de doutoramento chamarono para dar clase en Harvard, foise para lá, estivo uns anos ali e lamentablemente colleu un Alzheimer con 50 e pico anos que o destrozou nada, en moi pouco tempo. Pero conto isto porque Serafín Moralejo pasou moito tempo investigando o Pórtico da Gloria e había 2 figuras no Pórtico da Gloria que ninguén sabía que representaban. E despois de moito estudialo chegou á conclusión de que quen está aí, e unha conclusión aceptada por prácticamente todos os investigadores de arte medieval, é a Sibila de Cumas e en fronte Virxilio. Entón, quero dicir con isto, apuntar que Virxilio entrou dentro do canon cristián, é dicir, do canon santoral, incluso se pode dicir santoral. Eso di un pouco da importancia de Virxilio na Idade Media. Simplemente era para esta curiosidade, para que cando vayades ver o Pórtico da Gloria, que é moi recomendable porque está moi ben restaurado e maravilloso, vos fixedes que tamén aí está a Sibila de Cumas, que aparece no libro sexto da Eneida, e máis o propio Virxilio. Bueno, pois moitas gracias. Non sei se alguén ten unha pregunta ou algo. Eu, a verdad, que apuntei cousas que estuve lendo así estes días sobre Alfonso. Facíanche unha entrevista, bueno, nun medio de comunicación, bueno, vamos chamar así, na Voz de Galicia, na edición de Carballo, non? Non o pode evitar. E facíanche varias preguntas porque falaban tamén da Eneida, no? E tal. Sí, bueno, que escribiron o que quixeron, tamén. Claro. Porque puxeron unha cousa que, bueno, para empezar o titular que era como era? Quiteime unha ansia, no? Quitei unha ansia, no? Parecía que estabas tomando medicación, no? Para o sea, había outras cousas para escoller e poñen ese titular, neno. Bueno, pues no... A máis decían que según eles que cando eu falaba da outra traducción da Eneida que existe publicada, puxeronme está descontextualizada, non dixen eso.
Sí, Dice que lle faltaban notas, pero está descontextualizada. Como ves ese outro, me va a querer matar. No. Sí, parecía un pouco que estabas aí picando a outra traducción. A ver, digoche, primeiro, realmente foi unha entrevista para unha radio, para Radio Voz, que é unha emisora que hai en Carballo, e eu creo que o que fixeron foi extratar directamente de... E non sei se non meterían por unha IA directamente. Porque non é solamente esa frase, hai varias que non están moi alá, pero de todas maneiras do xornal que lee máis que o titular, ninguén, verdad? Pois está. Bueno, eu lín hasta baixo, Alfonso. Leín hasta baixo e facíanche unha pregunta que era interesante, non? Porque era en relación a Carballo e o seu movimento cultural, que falabas da, non sei se falastes ou non, da fiote dos murais, eso é verdad, non? Vale. Pois vou extrapolar esa pregunta e levala aquí a Muros e preguntarche como ves o movimento cultural aquí en Muros. Hai alguén do Concello... Sí, eu estou... Bueno, pois eu creo que... Bueno, xa antes comentou algo Raúl, non? É dicir, desde logo no apartado musical non está aquí Ángel Palmera, pero dixo un día unha frase que dixo, a ver, fora de contexto pode sonar unha butada, unha sobrada, non? Pero dixo, non, Muros é o Seattle galego. É verdade que para a poboación que temos, a cantidade de bandas que saen, que se coñecen fora, non solamente porque, a ver, en todos os sitios hai xente que practica música e bandas que teñen o seu percorrido máis ou menos pola zona de onde son, pero aquí, non sei, de 20, 25 anos para esta parte, sai moita cousa que consigue ter unha repercusión máis alá da meramente local, e iso é algo que demostra pois que, primeiro, que hai inquietude, e segundo, que funciona un pouco que comentaba antes, non? Eu teño unha referencia anterior, non? Unha referencia anterior a min. Gústame o que fan esas personas, eu quero facer eso tamén, eu quero, e claro, cada época é diferente, pois a mí en particular, digamos, eu teño mellor un gusto musical un poquinho formado de maneira diferente ao que se escoita máis agora, pero eso non quita que, aparte de gustos, o que é innegable é que aquí hai actividade, hai un guiso que se está fermendo constantemente, e dese guiso vanse servindo platos en diferentes momentos, e sempre funciona ben, e eu creo que eso é fantástico. E despois do resto, tú sabes desto moito máis que a min, pero a parte dese tema, para o que é o movimento cultural, depende un poquinho tamén dos recursos de que dispoñas para... Eu falaba tamén do movimento, non só musical, tamén falaba levando un poquinho o teu mundo da literatura, non? Que tamén hai varios autores que saliron aquí en Muros que dunha forma ou outra pois contan as súas historias e levanas a cabo. Bueno, sí, claro, ahora está, como se chama esta chica? Estaba Bárbara Bouzas, que sacou no editorial Medulia, non? Me parece que sí. Que é unha editorial que se dedica tamén así a sacar un pouco talento emerxente ou xente que o mellor ten dificultade porque para publicar algo de creación propia, e aquí temos un escritor que acaba de publicar a súa primeira novela tamén con un selo de rinoceronte, cando pois non tes un nome, non és coñecido para entrar no circuito editorial galego das editoriais asentadas tipo Xerais, Galaxia, é moi complicado, non? Normalmente o camiño tradicional ven sendo presentar a túa obra, ven sexa poética ou narrativa, a un concurso, que en ese concurso consigas se non é un premio, unha mención, e que a partir de che publique, e unha vez posto o primeiro pé, aí é máis doado, pero o mellor eso non funciona para todos, aí digamos é un filtro moi estreito. Entonces, ese tipo de editoriais, que funcionan, eu creo que de unha maneira moi económica, porque hoxe tamén é máis fácil publicar, non? Esta mecánica da impresión digital que abarata moitísimo a edición de libros, e entón eso permite que haxa proxectos culturais, empresariais, que son tamén, non? Que intentan sacar ese talento novo e salen cosas. Despois está tamén a vía da autoedición, que a mí nunca me convenceu demasiado, porque, claro, a autoedición non ten ningún tipo de filtro, non? Entón,
pois poden aparecer publicadas cousas, xa non digo unha cuestión de gusto, sino que técnicamente que non están ben feitas, onde tes faltas de ortografía, onde tes pois oracións que non están ben construídas, parágrafos un pouco así pedestres, non? Entón, pero bueno, é un pouco o tempo que vivimos, non? A facilidade que hai en todos os ámbitos para, dadas as redes sociais e os medios de difusión, a facilidade que hai para ti amosarlle o mundo que fas, permite que o poda facer calquera. Por lo tanto, se o pode facer calquera, aí se pode coar un montón de cousa que en principio non vale a pena, pero para eso, para poñer cada cousa no seu sitio, sempre está o tempo. E o tempo é o paso do tempo é o que ao final acaba dicindo si algo resistiu o pase do tempo, se dentro de 20 anos se seguiu indo falar diso, se sigue tendo algunha presencia, se non se esqueceu por completo, quere dicir que algún valor ten para que siga, para que persista, non? A miña segunda pregunta iba en relación con eso, no? Levalo xa o tema musical, no? Ti que estás moi afincado, levas moitos anos aquí participando en moitísimos grupos, creo que estuveras xa con G despois da Media Gasta e tal, pois como ves agora a situación en Muros de música, da evolución, de como se parteu, de como estamos, a donde vamos, un pouco deses primeiros inicios, no? Que estaban aí uns grupos que se gravaban con un radiocassette hasta ahora que pasou por que haba un local de ensaio, que teñas moitos máis medios, que haba grupos que están despuntando a nivel Galicia ou a nivel estatal, non? Pois salindo desde aquí dun sitio que falábamos antes que era dicía Ángel que era o Seattle gallego, pero eu creo que vai máis alá, porque Seattle durou a mellor foi un boom de 5 anos, no? Pero aquí sigue evolucionando en 15 anos, 20, creo que vai moito máis alá en Galicia, non? Eu creo que merece un documental. Sí, porque é algo que penso que para que quede constancia, non? En algún momento facer unha documentación boa e pois, non sei, facer algo, un produto audiovisual que o que vaya explicando con calma, entrevistando xente e tal, porque o que decíamos antes, cando, por exemplo, na época de que G aficionouse a música porque nos escoitaba tocar. E a partir de aí, a ver, non sei, sabe, Lalo, ti, que foi antes? A escola musical, a escola municipal de música ou a apertura do Nasmo? Antes foi a escola de música. Bueno, pois aí xa, eso é importantísimo, que nos concellos a escola musical, porque antes eu, por exemplo, cando era pequeno, a mí meus pais meteronme en clase de guitarra de un señor que daba clase particular del na súa casa, eu compraronme unha guitarra española, metínme ali, e chegou o tipo a primeira clase, pois de frente a min, os que intentastes tocar, ou que sabedes algo tocar a guitarra, sabedes que imitar o que alguén está facendo que está de frente de ti é un pouco extraño, non? Porque claro, ti estás así, está lo vendo de frente e a postura, ui, tal. Entón, ven o tipo, enseñoume, pois nada menos, nin escalas, nada. Ala, empezou tan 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 ou algo así, o Romance do Anónimo diante de min. É dicir, ahora ti. Ahora ti. Entón, eu non aprendín nada. Bueno, además as posturas ao principio, cando empezas, me está e aparte que é extrañísimo, parece que estás aí agarrotado, non? Hasta que colles soltura. Entón, eu pois non lle collín nada de gusto a guitarra, e o peor de todo foi que me parece que a terceira ou cuarta clase saín pola porta da casa daquel señor, vin a meu pai que traballaba nun taller mecánico en frente, que estaba botando un pitillo cos seus amigos, dixen, papá, salín correndo a cruzar a rúa a saludalo e atropelloume un coche. Atropelloume pouco, porque estou aquí, pero acórdome perfectamente, era un Citroën 2 cabalos. Atropelloume xa, el viume, estaba frenando, xa me deu casi co coche frenado de todo, pero bueno, eu por un lado, a guitarra por outro, perdín un zapato, según tal, despois meu pai, que fixeches? Enda por riba, e non volvín a clase de guitarra, entendes? E non volvín. E despois, cando, o que decía antes de que os funcionarios temos moito tempo libre, foi, eu, a música deixena de todo, como aspirante a intérprete, digamos, ou a instrumentista, pero sí que sempre escoitei moita música. Que ocorre que despois foi a probar a oposición, e claro, tes tempo libre, pues,
vamos poñer a aprender a tocar a guitarra. A batería se sabía un pouquiño, porque tiña un amigo meu de Carballo que me ensinara un pouco, e el tiña unha batería medio apodrecendo nun fallado, e dixo, oye, leva ti. E así practicas, que polo menos que os instrumentos musicais pasa eso, non? Mellor que teñan uso. E entón, entre unha cousa e outra, entón, puseme así máis ou menos ca guitarra, pues, por entreterte, E despois nada, foi eso, xuntaste, é o que teñen un pouco os claustros de profesores, non? Son ao mellor 40, 50 personas, cada un ten... É fácil encontrar xente con intereses comuns ou non, pero que teñen intereses que ao mellor te chama atención. Entonces, bueno, e produciuse, pois, xuntámonos 4 que empezamos a tocar, e entón, eso, chavalada como Jesús, que che empezan a escoitar. En aquela época, estou dicindo. Pero naquela época, claro, 14 anos, claro, pero a eles, por exemplo, entroulle o gusanillo por nós, pero había outra xente. Estaban, por exemplo, aqueles de Nalivía. Alivía sí que era o Seattle de Muros. Efectivamente. Nalivía había cousas moi extrañas. Había guitarristas, a máis unha puncarrada bastante rebelde, non? Ali, entonces, e eso foi durante aqueles anos, finais dos 90, primeiros 2000, despois entra a Escola de Música, despois entra a Sala Nasmo, e se produce unha especie de círculo virtuoso donde uns se van alimentando de outros, e agora, por exemplo, nós temos este ano un rapaz en primeiro de eso, que se chama Eric, que é multiinstrumentista, é un rapaz que toca batería, toca guitarra, toca baixo, está indo a Escola de Música, e ademais é que o vive. É un rapaz que toca o timbre do recreo, e nós temos no recreo a aula de música está aberta para quen queira ir, para practicar e tal, e aí está sempre o rapaz. Velo que o disfruta. Entón, xa ten o seu grupo que queren tocar con eles, e tamén vai a Nasmo, e tamén teñen un combo na Escola de Música, e entón eso permite que a música, que é unha cousa cando a sintes dentro, que é un talento teu e unha paixón túa, permítelle dar saída a ese interese que de outra maneira, canta xente non debeu quedar. Sí, en outras épocas, claro, porque non había esas oportunidades. Sí, ademais tamén despois coincideu tamén con festivales, ¿no? Tamén o Castelo Rock cando empezou, tal, todo o mundo quería tocar aí arriba, ¿no? Porque vía a xente como, non sei, Trapos Sucios, Terbutalina, que estaban tocando aí e tamén querían chegar aí. Supoño que Fran ou Javi e tal, pois foi unha forma de darlle ese clic, non? Quen está ali arriba, ou é teu irmán, ou é teu curmán, ou teu amigo da infancia, entonces ti vas ali. E o Castelo Rock, por suposto, que claro, sempre é o que traballei, bueno, anos como voluntario ali, sempre o mantra de terlle que dicir a xente que viña e non cho crían, que non ganan cartos con isto, non ganan cartos, que non ganan cartos con isto, que aquí o único é para facer o festival do ano que ven, e non cho crían, non? De feito, un ano a camiseta de voluntario poñía sin ánimo de lucro, para que quedase máis claro, porque hai que ter en conta que a maioría dos festivais son grupos empresariais, e isto, home, unha asociación cultural que monte un festivaliño pequeno, pois vale. Pero isto era un festival con todas as da lei, con un pedazo de palco, con un pedazo de equipación de sonido, é unha inversión, costa moitos cartos, hai moito traballo detrás, e eso, a pesar de que tamén, bueno, como todo, porque non só en Muros, en moitísimas outras partes, sempre hai quen ten algo que decir, e sempre hai alguén que lle parece mal, pois porque lle parece mal, vale? Bueno, sí, eso é un clásico. Claro, porque non sei se vos acordades no ano 2009 cando se fixo aquí o encontro de embarcacións tradicionais. Sí. Bueno, pois veñen embarcacións tradicionais de toda Europa e houve que deixar os pantaláns libres. Habilitaron os pantaláns provisionais diante da vella. Bueno, pois máis de un e máis de dous que tuveron que mover o barco para un fin de semana. Sí, para complicado, porque montáronse uns pantaláns provisionales. Claro, home, que para un fin de semana. Sí. E ao mellor levas, non sei, levas o barco ali amarrado 2 meses sin tocalo, pero se cho manda a mover, moléstache para un fin de semana. Pero bueno, en esas cosas eu creo que quen teña unha iniciativa non debe
pensar nunca neso, porque senón nunca faz nada. Sempre vai haber alguén que lle pareza mal, ti tens que ir pa diante co teu. E o Castelo Rock en ese sentido é un emblema de Muros ao nivel de celebración musical, non? Entonces, Sí, eu creo que máis salindo da raíz que salindo, non, como un festival que se monta nun lado sin ter ningún xerme, falabas antes dos xermes das cousas, que sale daí, que despois cada un vive as cousas como que sen propias, non? Por aí non só pasaron grupos que tal, pero si tamén profesionales, como o caso de Ángel que falabas, ou esas cousas, non? é que esa é outra, por exemplo, Ángel, a súa profesión é esa, e realmente el desde moi novo implicouse co tema do festival, o sea, viu a partir desa actividade seguramente viu que a súa vocación vital laboral era esa. Sí. E mira, aí sai un produtor musical, quero dicir que o dito, un documental, fai falta un documental. Bueno, non sei si Raúl, tes algunha pregunta? Que? Tanto a nivel editorial como a nivel musical, falo de ti concreto. Que máis ves? Cando ves pola casa ensayar? Dice a futuro. No, pero tes máis libros e vistas porque non estes de outro que A ver, sí, pero... xa ou ainda de proxecto? No, bueno, está hai no que corrixir, pero bueno, es... Bueno, eso terá... A ver, ese tipo de traballo un pode pensar cando empeza, non? Porque cando ti empezas que che publiquen ya, non? Pero o mundo editorial ten os seus tempos, non é lento porque por unha cuestión de defecto de forma de funcionamento, é porque ten os seus tempos. Bueno, pues por exemplo, ti acabas a traducción e non entrego para que me revisen, non? Bueno, pues venme a revisión e tal, e claro, o mellor hai 3 ou 4 meses que non lle botas o texto, non lle pos o ollo en riba, pero volvelo a poñer e sempre pules un pouquiño máis. Entonces, o feito de que ten que haber un pouso de tempo para que as cousas... Claro, despois tamén ten que haber un momento en que dis hasta aquí, porque senón sempre sigues puindo e nunca terminas, non? Pero non pode ser, non funciona a cabeino e ten que sair. Eso non funciona. Nin como traductor, nin probablemente como escritor. Porque eu estou seguro que, non sei, Eduardo Mendoza, Suso de Toro, toda esta xente que escribe, que son escritores de profesión, de verdade, de trayectoria longa, eses escriben, cambian, volven, e cando entregan, cando están convencidos de que eso leva un tempo. Entonces, sí, teño esa outra traducción, despois o libro da toponimia de Carnota se está entregado e corrixido, xa depende da Real Academia que o saquen. Despois estou empezando a traballar co de Noia e non sei, home, despois hai unha cousa que sempre me andou na cabeza, teño discutido aquí con este compañeiro e sin embargo amigo, do tema de, claro, a escritura creativa, non? Ya estamos, ¿no? Haciendo amigos, ¿no? Ya está. Me gusta porque él te pincha. ¿Cómo se nota que está afeito, ¿sabes? Eso de andar con los dentes da xente de aí con ese jancho que teñen que che rasca, ¿sabes? E ti é moi gracioso porque todos os odontólogos e os podontólogos tamén, como él, todos o fan. Venche co jancho e faiche e ti fas e todos din o mesmo. É aí donde doe, verdade? No, non é aí, é en la punta del pie. Entonces él tenlle vende a profesión. Entón, a min cóstame moito traballo. Desde pequeno, eso de no típico de no cole che poñían, ala, unha reducción, fai un conto, ya me jodieron. O sea, non... Que pasa? De vez en cando se me poño. Teño unha especie de proxecto de novela medio empezado, pero... E sí, teño capítulos escritos, pero... Síntome moito máis cómodo
Por exemplo, se teño que... libro de toponimia, bueno, hai unha forma de facer, investigas aquí, investigas alá, hai uns pasos que me sinto, vas máis a piñón fijo. Da outra maneira, o sea, nunca tes, se faz unha traducción ou se faz un libro de investigación, un estudio sobre algo, non tes a síndrome do folio en blanco, porque sempre tes algo que facer. Agarraste ali. Claro, exacto. Da outra forma é, pois, ao mellor un día poste, che salen dúas follas, que ben, ose, tal. O cal non quita que mañán les esas dúas follas e dice que mierda, sabes? Entón, ese tema, pero bueno, é como todo, é tamén unha disciplina. Se os escritores profesionais evidentemente teñen a súa inspiración, non todo o mundo ten a inspiración de escritor, pero ten que haber unha disciplina, non? Ou senón, non haber moita presa. Pero aí na parte da creación sí que é unha parte bastante invisible da cultura, no, claro. Realmente ti cando ves unhas axudas de entes públicos son todas productivistas, non? Ti tens que facer algo e quitalo e vaise a subvencionar eso, non se subvenciona a creación, o sea, que pode salir ou non. Sí, correcto, sí. Que pregunta tías? Ese é outro tema que che gusta. Claro, porque temos pequena empresa, ou traballamos e vivimos o noso traballo, todo isto é, non como profesionales, todo isto é, hai muitísimo traballo, económicamente como se move todo isto, quero dicir, hai produtores, hai xente que pon cartos detrás, a parte do traballo, para sacar isto adiante. Eu sei que é un tema sempre moi escamoso para de cartos, pero realmente é, todo isto hai muitísimo traballo detrás, que é o que pasa sempre ca música, o pueblo, todo isto, que todo o mundo quere remunerado de alguma forma, ou monetizado de alguma forma. Está claro que cando se fai, eu considero que non se está pensando na monetización de todo isto, pero sempre hai un movimento económico. É interesante ese movimento económico, non é forma de fomentar isto de forma que a xente faja, se teña un interés económico, non se gasta eso. Non só para eso. No, eu creo que a pregunta é máis ben para Moisés. Cale a pregunta. ¿Dónde están os cartos aquí? Todo isto é un tema que nunca se toca, que nunca se fala, sin embargo, porque é un traballo que non se busca unha remuneración directa, sempre é máis o beneficio que che dá a nivel personal e todo iso, é moi bonito, pero hai un gasto en material que aquí o empresario é Moisés. A ver, eu creo, pero mira, é un dato, mira, eu creo que, se non me equivoco, creo que me dixeras, canta xente tes traballando na editorial ahora mesmo? 14, poden ser? Menos? Oscila moito, porque depende de se se fai libro de texto ou non, e hai anos que sí, anos que non. Estamos en anos que non, e son claro. Non, perdón, 6. Nosotros somos 6. Vale, ya está. Pero quero pensar que eso, el ten un gasto económico, unha inversión como isto, recuperará ou non, entonces é unha aposta en os ollos pechados a lo que pasa, e ojalá sala ver, o sistema empresarial. Detrás de todo isto sempre hai unha empresa. Sei que é un tema sempre moi delicado, pero que está aí, que non compensa económicamente, moitas veces compensan de outras formas. Porque que tamén os careles moi En xeral, a cultura de Galicia, se pode ver outros contextos similares, hai unha parte moi importante de xente que fai por voluntarismo e tal, e eu creo que iso hasta certo punto tiña sentido nas épocas, nos anos 70 ou así. De feito, eu acórdome, cando empezamos nós hai 20 anos, falando con esa perspectiva ainda na cabeza, con editores cataláns, sobre todo, e claro, cando facemos referencia a isto do voluntarismo e tal, es que, pero que voluntarismo? Nos estamos a gañar, claro. Se non se pode facer, non, pero isto, a ver, este é un proxecto interesante de por sí. No, a ver, nós os proxectos que facemos evidentemente son en clave de país, para defender o noso país, pero que queda claro, pois a outra cousa. E iso aquí é moi difícil. De feito, hai incluso xente, sectores que creen que, que se chega a cartos xa é como impuro ou algo así. Ou, por exemplo, se pides axudas públicas, que, pero pedir as axudas, iso é como que se pides unha subvención xa casi é un insulto, non? Cando as subvencións pide todo o mundo, o sea, todo o mundo, menos Estados Unidos e os países anglófonos que son a referencia que nos invaden, todo o mundo, Portugal, Francia, Italia, Noruega, todo está. Home, o sistema francés é dos máis apoiados polo Estado. É moi particular porque sí dan dinheiro, pero a través de eso. En calquera outro país pode dicir, mira, son unha editorial galega, vou publicar este libro, pois checo, ruso, polaco, o que sexa,
pido este dinero e gancho non se dan. Entonces, non, tens que poñerte en contacto con unha editorial de allí que xa pida ver de teu nome, teñen outra maneira de facelo, porque, bueno, Os franceses son moi particulares. E o que quero dicir con isto é que, evidentemente, calquera actividade cultural de Madelas ten que, polo menos, sostenerse. E se non se sostén, e aí por riba todo o que se fai é froito do voluntarismo, no momento en que se acabe a montar, pues ti podes terminar a montar, pero se non eches o estómago, chega un momento que morras de inanición ou algo. Ese é o gran debate que temos ahora mismo, que hai sempre no pueblo que te avanza aquí. Porque se música musical, e sempre están a volta súa, claro, que ten un traballo detrás, ten que mínimamente ser, xa non digo que ganes, pero por menos non perdes. A ver, outra cousa que teñas varias áreas, unha un pouco máis rendible e outras que por exemplo, nós aquí, o sea, eu, para mí, é modélica esta colección, porque é unha cousa moi minoritaria, está tamén acallada, e sobre todo os traductores e o director traballan moito menos do que sería xusto pagarles, pero bueno, coñecen as condicións e aceptan. O que quero dicir con isto é que non é unha colección que gañe dinheiro, sustense, pero se tes outras coleccións que funcionan, por exemplo, estas que publicamos o Premio Nobel, e cubres unha cousa con outra, bueno, é unha maneira de sostelo, pero o idóneo sería que todo, incluso minoritario, polo menos non te hagas. E se despois de varios anos que coches probando, coches mirando, e non dá, chiño, deixa de ganarte a fecha a tenda e xa está, parece que non hai. Claro, non sei. Bueno, a ver. Levamos toda a mañá botando los todos un pouco de caña. Unha empresa cultural acabou o tema. Unha empresa de hostelería, unha empresa, acabou o tema. A empresa está destinada a ganar dinero. E a empresa cultural está destinada a ganar pasta. Non hai máis, é dicir, son unha empresa. Entón, unha editorial ten que ganar dinero. A mí o do voluntarismo non me va. É dicir, eu reconozo que traballo voluntariamente, porque, como digo, Moisés, o meu traballo da Poxa, non está infrapagado, moi infrapagado, e traballamos voluntariamente. Pero o objetivo é traballar remunerado. Só podería, é dicir, servir copa está pagado, e traducir a negra non. Oye, non, mira, eu traballo, non vamos dicir que millor, tampouco peor que servir copas. Entón, ten que estar pagado. Que pasa? Que vivimos nun país de enanos, como dicía o Alexo Emilio, non? Os país de enanos. Estamos nun país no que a cultura, calquer ámbito cultural, eu sou un concelleiro de cultura de Catoira, e entón creo que falo un pouco, é dicir, está super subvencionado e ao mesmo tempo infrasubvencionado. E está super subvencionado porque prácticamente, por exemplo, toda a programación que ten o Concello de Catoira está a través de subvencións. Se non hai forma de poder soster esa programación cultural. E as compañías viven, as compañías de teatro viven tamén en certa medida gracias a subvencións. Pero está infrasubvencionado porque o que destina comparativamente o goberno da Xunta á promoción cultural fronte a outros gobernos é ridículo. Ou frente a outras cuestións ou outros servicios que ten montado a Xunta, non? É dicir, turismo, por decir un dato, está super inflado fronte á cultura. E eu sempre poño o exemplo de un exemplo que daba un escritor italiano do século XX, Papini, se chamaba, moi denostado porque participou no carreira mozo no fascismo e tal, e aquí un escritor me parece moi interesante, e dicía, como que a cultura non dá cargos? Que lle pregunten a todos os que publican unha traducción, claro, Papini estaba falando de italiano, francés, alemán, inglés, que a todos aqueles que publican unha traducción da Eneida, ou en concreto dicía do Medo, non? Da Eneida ou do Medo, que non ten dereitos de autor e que hai unha serie de xente que vive de producida e de publicar. Claro que dá cargos a cultura. Entón, cal é o problema deste país? Deste país que non temos asimilado aínda esa idea que penso que é fundamental para o ámbito editorial, que eu non sei que contradí, pero que lo firmemente nela que unha empresa que ganar pasta.
se negar. E no momento en que se negue, será capaz de, por sí mesma, potenciar a cultura. Da mesma maneira que se ti, que se este bar aquí, e ganas pasta, o mellor compras o local do lado, e... Este bar ou aquel del frente gana pasta, ten outro dinheiro e vienen 20 que ganas outro bar. Pois o mismo pasa con a editorial, é dicir, tes unha colección que gana pasta, pois iso mellor, pois... Ahora, con respecto ao que falábamos antes, en Galiza publicase moito, non? Probablemente se será dos territorios do Estado español que máis se publica. Hai unha inclusión musical tremenda. E isto ten que ver con que Xurxo, que é un gran amigo meu, Xurxo Souto, isto é unha terra de talento. E a colección Vétera, nesse sentido, ten ese mérito, non? Que é capaz de facer de tu base para que ese talento, a nivel de producción, saia. E o mismo pasa ca música. Joder, só fai falta con que haxa un pouco de visibilidade para que esa inclusión saia. O outro día no Portugal eu vi un concerto de Elisa Segade que eu quedei flipado, pero esta feito para ir con Camilo Franco e eu dixo, oye, o mellor para Vikinga está ben e tal, e nós falando aí, que a mí parece impresionante que unha versión tan hermosa, tan potente como que fixo Elisa Segade, diría, non? Con un grupo de jazz, tocando música tradicional, e que eso pasa en Madrid e se estaría falando del en círculos musicais continuamente, e aquí está desaparecido. Sabes por que o sea, a nivel, claro, é o que nos pasa, é como o rollo dos marcos, non? Que por todas partes atopas terreos marcados por pedriñas e tal, esberneu, estreteus, tal, vale, e isto é o de todos. Falta un pouco de humildade nesse sentido. No, que brazo, como é iso? Claro, ese é o problema. No! Para a parte de empresa, e cando cada un se metes beneficio, que metes... Pero falando un pouquiño do tema das axudas, no, de as grandes axudas, hai moitas axudas a festivais, non? Que aí móvese moita pasta, pero esas axudas non repercuten directamente na cultura, sino que se van a outros sectores que son servicios, non? Realmente o problema é que non sabemos medir a cultura desde abaixo. Como medimos a cultura, non? Nos servicios, sí, creamos non sei cantos postos de traballo durante o son de camiño e generouse o impacto económico de tal, que ninguén sabe se realmente eso se mide ou non. Pero realmente onde ten que levarse o impacto dunha axuda pública ten que ser ao sector onde estás afectado, neste caso a cultura, non? E iso non se dá. Eu creo que hai unha mala praxe. Vamos, se teño analizado así pouco, descomentendo, pero creo que hai unha mala praxe intencionada. É un modelo de política. Claro, o modelo política da Xunta ao respecto da cultura e da lingua, estou convencido que é unha mala praxe intencionada con motivos políticos dirixidos a eliminar calquer tipo, como foi a norma, como se fixo que a norma do galego, destinada a limitar o máximo posible a identificación nacional. Eu creo que esa é unha parte importante. E despois hai moito papanatismo. Ti non crees que hai moito papanatismo. Ti non crees que é un pouco o fracaso, un pouco de un... Deme ahora a cabeza do que estabas dicindo. Ramón Piñeiro, aí tocamos un tema. No, pero él decía unha frase que me parecía que era interesante, que decía, independentemente de analizar él a súa trayectoria, sobre todo no final da súa vida, que, bueno, moi debatible, a nivel, porque no momento que entramos en temas políticos, as posicións están moi marcadas e cada un ten a súa e, lóxicamente, defende, pero tiña unha frase que para min decía él que máis que o debate que hai que ter
un partido nacionalista forte que vele pola identidade, polas esencias, ou galeguizar toda a clase política. El decía que era o debate. Entón, claro, aí o que estás falando ti, que esa mala praxe intencional, dicir, non llevamos dar nada a xente que defende o galego porque alimentar un rival político. Non estou de acordo. Eu creo que non hai nada máis que comentar o que é si mesmo. O sea, ti crees no modelo de que ten que haber unha vanguarda que marque o camiño, por exemplo? Non, eu creo que ten que haber, sin máis, desde o punto de vista social, ten que haber unha praxe na que institucionalmente, polo menos, non machaques o orgullo que temos do noso. Os que os temos e os que o teñen. Porque basta, eu sou moi da idea de Xurxo. Este é un país de talento. Se lle damos saída a todos os niveis, talento empresarial. Quen é a empresa máis potente dos Estados Unidos? A todos os niveis. Joder, o país de talento. Dalle, non sei se as papón, dalle saída, canaliza, axuda, no inicio, porque despois, evidentemente, as consumeiras agora que subvenciones necesitan ninguna. E derrapas probablemente tampouco, porque se hacen un marches. Bueno, falando de Inditex tamén axudaba que Zarahome fose Zarahome. E non Zarahome. Claro, eu cando a primeira vez que vin a tenda Zarahome, coño, galeguizaron e tal. E non, entrei e había Sabas. A ver. Zarahome e dice, oh, maravilla. Sabes o que pasa? Que a mente Ortega pero se o fixera Xunta sería Zarahome. Ah, vale. Vale, esa é a idea, porque claro, Zarahome con Zarahome, con cada muller, non vamos a ningún lado. Non, se vas a Ikea, as etiquetas de tu ficha, todos os produtos teñen nome sueco. Entón, sticks, que todo se chama así. Bueno, menos estantería Billy, que é internacional, pero o resto son nomes que son da súa cultura. E está a bandeira sueca por todas partes en Ikea, en todas partes. Todos, e eles como van vestidos os que traballan ali? De azul e amarelo, verdad? Pois non é... Eu uso, remato de tipo unha cousa, levo de Concelleiro de Cultura de Catoira desde o 23. Só na Vikinga, o ano anterior a nós viñeron certas cousas. Desde que entramos nós soban grupos galegos. O ano pasado viñeron nun mesmo día Bayuca de Rapas e estaba abarrotado. Por que coño tengo que traer eu a Centras Corpos a tocar a Catoira cando vou ter éxito seguro e aparte estou pagando a eles? Estou potenciando que esta xente gobre e co seu diñeiro seguramente vai repercutir moito máis na música de Muros, por poñer un exemplo, que non Centras Corpos. Independentemente do gusto personal, eu Centras Corpos, que é correcto. Neste sentido, o que quero dicir é que o que fai falta, desde o punto de vista de unha política, a veces non fai falta nada máis que deixalos salir. Deixalos salir. Non poñer pesas. Pois nada, vámoslo deixar aquí, seguimos discutindo este tema. Si queres un grupo para Vikinga tamén tes aquí a Lisdesia. Moitas gracias a todos, vale? Aí, claro.